Tal? Moi boa tarde, moi benvidos a Conexión Galicia. Hoxe xa ven, comezamos un pouquiño máis cedo por mor do fútbol, despois do noso faladoiro, do noso espazo de actualidade, poderán ver xa o partido do Racing de Ferrol. Saudamos os que nos seguen pola G2 cando son as 5:50. Tamén, se queren máis, repetir, pois esta noite pola canle principal da Televisión de Galicia e, por suposto, polas nosas redes sociais. Entramos xa en materia porque cada semana mellora ou empeora a semana pasada. Para os xornalistas mellora porque medra a intensidade, pero para o goberno empeora porque acumúlanse máis problemas. Se a pasada semana os protagonistas eran a condena do fiscal xeral do Estado e tamén ese informe demoledor sobre Santos Cerdán, esta semana os protagonistas o exministro Ábalos e Koldo García, que hoxe van pasar xa a súa sexta noite na cadea. Saudamos a todos os que nos seguen e, por suposto, os que fan posible este programa. Pilar Falcón, moi boas, como estás? Moi boas. Pois seguindo as estrelas ao portal de Belén. Xa queda pouco tamén. Xa queda pouco. Ketty Garal, xornalista de The Objective, que tal? Opa Racing. Opa Racing. Buenas tardes, como estáis? Bueno, imos por aquí Rafa Cabeleira, columnista do grupo El Progreso. Como vai a vida? Ben, bastante sorprendido enterarme que no cárcere non hai tabaco negro. Xusto. Xusto. Unha das cousas que máis me chamou a atención da xornada. Nin Ábalos levou o seu chándal. Daniel Basteiro, xornalista de Bloomberg. Que como tal? estás? Boa tarde, como estás? Todo moi ben. Todo ben? Todo estupendo. Veña, pois imos aló, imos entrar xa en materia porque temos moitos temas que tratar. 6 días tardou o presidente do goberno en valorar a entrada en prisión no que foi a súa man dereita. Escoitámolo esta mesma mañá. Que desde el punto de vista personal era un gran desconocido para mí, un gran desconocido para mí, porque conocí unas facetas de su dimensión personal que fueron muy desconocidas para mí. Coñecín unhas facetas da súa dimensión persoal que foron moi descoñecidas para min. Dende logo a frase é enrevesada. Coñece a José Luis Ábalos dende o ano 2009, cando os dous se estrearon como deputados no Congreso e pasaron varios meses nun peulló. Pilar Falcón, resulta crible. Non hai que fiarse das amistades que duran moito, porque ao final resulta que non as coñeces, verdad? Bueno, eso podría ser moi filosófico, pero o caso é que estamos pasando do caso Ábalos, Cerdán ou Koldo ao caso Sánchez, claramente, non? Todo vai apuntando a que el vai desmentindo, como me decía hoxe o taxista, dice, eu sei da actualidade porque teño que facer caso ao que di o presidente, entón doulle a volta. Si el dice, esto desminto esto, digo, entonces pode ser verdad. É así todo. Pois casi é a realidade, non? Vaise confirmando que vai desmentindo, ahora tócalle ao fillo de Ábalos, o tema de Air Europa, todos os temas que van saindo, el vai desmentindo que son realidade, que o que se di non cumpre o que el gusta, bueno, eu creo que o termómetro perfecto, o propio presidente. Rafa Cabeleira, como valoras estas palabras? Bueno, hai unha parte que me parece, non direi convincente, pero polo menos sí firme, non? No momento no que di que Ábalos e Koldo minten, creo que aí foi moi claro e moi explícito. E despois hai unha parte na que é bastante difícil de creer, non? Esta que di que ela Ábalos realmente non o coñecía demasiado ben. Eu entendo que na política ti non tes por que facer amigos propiamente da xente que traballa contigo, non tes por que trazar unha amistade demasiado profunda, pero de aí a chegar a decir que había partes de Ábalos ou cousas de Ábalos que non coñecía, entendo que se refire, por exemplo, aos comportamentos machistas e aos comportamentos supostamente ilícitos de Ábalos, non? Dicir que non coñecía ese tipo de comportamentos costa de creer, non? Porque ao final pasan moitas horas no día, cónstame, antes o falábamos con Ketty en maquillaxe, que son xente moi traballadora, que pasaron moitas horas reunidos facendo moito, eu creo que aí che dá tempo de sobra a coñecer bastante a fondo a unha persona. En esa mesma entrevista dixo tamén que non vai aceptar chantaxes de Ábalos, pero tampouco denuncia, Ketty. Yo, fíjate, retomando un poco el hilo de lo que estábamos diciendo, yo creo que hay cosas que se dicen de Pedro Sánchez que son mentira. Y hay cosas que se dicen por parte de Pedro Sánchez que son mentira. Creo que el presidente del gobierno cuando dice esto miente. Creo no, sé que miente. Y sé que miente porque cuando nosotros en The Objective sacamos en noviembre de 2021 los motivos de la caída de Ábalos, lo que nos contaron fuentes gubernamentales y socialistas del entorno del presidente, entre ellos, pero no eran los únicos, hablábamos de una docena de fuentes del máximo nivel, sabíamos y nos contaban que el presidente del gobierno era conocedor precisamente de las andanzas de José Luis Ábalos con prostitutas, de determinados incidentes que se habían producido en establecimientos hoteleros, en un parador. Nos contaban precisamente la fiesta de Halloween en casa de Maricha Ruiz Mateos, en la cual la exmujer de Ábalos, Carolina Perla, se lo cuente a dos dirigentes del Partido Socialista, que a su vez estas trasladan a Carmen Calvo y que a su vez esta alerta al presidente del gobierno en un almuerzo. Con lo cual, lo que dice el presidente del gobierno no es la primera vez que lo dice, pero lo que dice el presidente del gobierno es mentira. Creo que hay otras ocasiones en las que son otros los que mienten sobre el conocimiento del presidente del gobierno, pero en este caso no, él miente. Basteiro. Bueno, a clave está aquí, non? En saber si Sánchez estaba implicado nunha posible trama de corrupción, o cal sería evidentemente delito e polo que podería ser investigado e potencialmente xulgado e condenado, ou, mesmo si non hai indicios para iniciar un caso concreto contra Sánchez, e el sabía, pois, polo menos parte dos comportamentos ou das actitudes machistas, o cal, bueno, pois o convertirían nunha especie de cómplice, non? Aínda que non houbera delito. Creo que aí está a pregunta, creo que aínda nos faltan moitas respostas. O que si sabemos é que hai unha investigación moi traballada contra parte do seu núcleo duro no partido. Isto é así, despois hai cousas que nos sorprenden, non? É dicir, sí que sabíamos de certos comportamentos de Ábalos, non sei ata que punto podemos dicir que todo o que sabemos ahora o sabíamos hai un tempo. Sí sorprende moito que haxa certos comportamentos que se lle imputen a Santos Cerdán, non? Do que todo o mundo dicía que se comportaba cunha grande austeridade, que era prácticamente un monxe, bueno, pois ahora temos informacións que nos falan de aspectos que descoñecíamos e eu creo que tamén os corruptos non sempre lle din ao xefe que son corruptos, non? Ou aos seus peores comportamentos non lle van con eles a Sánchez, porque Sánchez tamén ten demostrado que é implacable ás veces á hora de cesar altos cargos ou se desfacer de estrictos colaboradores. Véxase o seu xefe de gabinete, bueno, varios deles, pero refírome a Iván Redondo, unha vicepresidenta primeira como Carmen Calvo, que por certo foron cesados ao mesmo tempo que Ábalos, está por ver, evidentemente, si Ábalos foi cesado por outros motivos. Entón, aquí a clave é saber ata que punto está implicado Sánchez, polo que é dicir, porque a Sánchez só lle serve desvencellarse ou desvincularse destes comportamentos. Xa o intentou facer hai, eu creo que hai máis de ano e medio, cando expulsou ou pediulle a acta de deputado a José Luis Ábalos, creo que falamos de febreiro de 2024, si non me equivoco, pero a pregunta evidentemente está aí, non? Cando fas unhas primarias, cando te apoias tanto nunha serie de persoas coas que pasas moito tempo, é posible que ti esteas á marxe dese tipo de comportamentos. Tamén hai que ter en conta un pouco como é a vida de Pedro Sánchez nese 2016 e 2017, donde todo o aparello do partido, todo o poder oficial lle deu a espalda e el basicamente se refuxiou no que había. E é evidente que a súa selección de personal pois deixa moito que desear. Moi boa non foi. O xoves, o exministro Ábalos, o que fora secretario de organización do Partido Socialista, entrou no cárcere. Entrou resignado, convencido tamén de que a petición da Fiscalía era unha decisión política. Estás de acordo, Pilar? Unha decisión política. Estamos con decisións políticas, depende de quen fala, non? Estamos a quen lle ocurre o siguiente que ten que valoralo, pois é unha decisión política. Eu creo que os xuíces están facendo o seu traballo moito mellor do que se esperaba en moitos, do que se agardaba en moitos eidos. É verdade que de todo isto hai algo aínda moito máis importante que vai apuntando hacia Sánchez. Respóndoche tamén ao teu, é dicir, é político, todo é político xa. É dicir, baixo segredo da UCO tiñamos que Sánchez, e se desvelou esta semana, lle pasa a Cerdán a investigación sobre Koldo. Sí. Si esto se cumple, isto é un tema penal claramente coas características do que acabamos de pasar co fiscal xeral do Estado, e eso sí que é máis importante. Ese foi o segundo aviso que lanzou Ábalos, porque nas súas redes sociais o primeiro que fixo foi falar dunha reunión entre Pedro Sánchez, Santos Cerdán e Otegi, unha reunión que Sánchez e Otegi negan, pero ese foi O primeiro aviso que lanzou, non? Eso tamén vai ser unha cousa curiosa, investigar quen está detrás desa conta que está apoiando a Ábalos neste tempo en prisión. Eu creo que Ábalos e Koldo que están facendo neste primer momento é atacar toda a posible lexitimidade de Pedro Sánchez, non? Primeiro vanse a esa posible moción de censura e o seguinte que filtran tamén é o tema da financiación nas primarias do PSOE, non? Eu creo que é unha maneira iso de apretarlle, de intentar atacarlle a esa posible lexitimidade que moitas veces tan en dúbida lle poñen os seus rivais políticos, non? Creo que van por aí. Temos esa primeira reunión que negan os protagonistas, temos ese segundo aviso que é do que falaba Pilar. Pedro Sánchez asegura Ábalos informouno desa investigación da UCO, ese sería xa o segundo aviso. Tirar está tirando da manta. Claro, yo creo que está tocando directamente el pecado original, ¿no? O la cuestión fundacional, primero las primarias, la llegada a la Moncloa y ahora dos asuntos que son presuntamente delictivos y que básicamente lo que está viniendo a decir José Luis Ábalos y Koldo García es que su testimonio puede acabar abriendo una nueva pieza judicial o dos nuevas piezas judiciales. Una, por un presunto delito de revelación de secretos, la información por parte del propio presidente del gobierno, presuntamente, de una investigación secreta por parte de la Fiscalía, y por otra parte, la cuestión relativa a Air Europa y a un presunto delito de tráfico de influencias y de cohecho. Que ese sería o terceiro aviso claro, que lanzou. Y yo creo que esto es muy relevante, veremos a ver lo importante aquí, que si se sustenta con pruebas o no se sustenta con pruebas. Desde el momento lo que sabemos, básicamente, es que hay un torpedo en la línea, bueno, dos, bueno, yo son tres, en la línea de flotación de Pedro Sánchez, pero es verdad que esto es algo, oye, que es que lo hemos visto plasmado negro sobre blanco en informes de la UCO. Hay un informe aproximadamente de hace un año en el cual se habla de una conversación supuesta que queda en el aire, que el gobierno niega, en la cual Begoña Gómez habría intermediado en el rescate de Europa en el momento más conflictivo de la negociación, en agosto de 2020, cuando Javier Hidalgo, el entonces CEO de la compañía, está desesperado porque no se acaban de concretar las condiciones de ese rescate. Yo creo que esto que dice Ábalos lo que viene a decir es que falta una parte por conocer, es decir, si la llamada se produjo o no se produjo, si la intermediación se produjo o no se produjo. No solo dicen que sí, sino que encima dicen que se embolsa 1 millón de euros, pero esto no sirve de nada, una de dos, si no se presentan pruebas o si no se judicializa. Yo creo que se puede judicializar, lo que tengo más dudas es que tengan pruebas. Basteiro, hai probas sobre estes tres asuntos. Unha reunión que todos negan, Air Europa e a revelación de segredos suposta por parte de Pedro Sánchez. Bueno, a min o tema desa xuntanza, refire esta xuntanza de Pedro Sánchez e Otegi. E Arnaldo Otegi no contexto da moción de censura, chámame a atención, non, que haxa, bueno, que se diga e dise por parte de persoas que estaban evidentemente no núcleo duro e que despois se desminta tan taxantemente, non? É dicir, non temos por que dar moitísima credibilidade a Arnaldo Otegi, pero é o primeiro que sale decir, pois eu comprométome co pobo vasco a renunciar a todos os meus cargos si isto é así. Parece extraño que se esa reunión se producira desa maneira, pois poidera haber un desmentido tan taxante, non? E isto lévame tamén á cuestión do propio Koldo e de palabras que estamos a ver. O caso xa é monumental, é moi grave, Sí. é moi grave, non? E como di Ketty, as cousas hai que probalas. Xa é un problema pois dunha enorme magnitude para un goberno que está pois electoralmente pois peor que antes de 2023 e cun elemento novo como é a corrupción, non? Pero tamén hai que ter en conta que persoas como Koldo, a súa credibilidade tamén está baixo sospeita. É dicir, é unha persoa que gravaba conscientemente de que se estaba implicando a sí mesmo certo tipo de conversacións para incriminar a outros, non? Isto ás veces recórdame tamén por exemplo, a Villarejo, non? Que dicía moitas cousas, algunhas eran certas e dunha gravedade inconmensurable e outras eran axustes de contas personais e vendetas e outro tipo de estrategias. Así que aquí o importante é o que se poida probar e non me queda claro todavía onde vai chegar isto. Despois, resúltame extraña a estrategia do propio Ábalos, non? Unha persoa que ademais toda a vida no Partido Socialista, non? Moi criticado. Pola dereita e por algúns medios de comunicación ata que entra na cadea e empeza a largar, digámoslo en linguaxe coloquial, e de repente é a fonte de autoridade, pois como era tamén Villarejo, non? Según lle cadra un ou a outro, quereslle unhas cousas ou outras, non? Non entendo esta estratexia, entendo que evidentemente este agobiado, que este enfadado porque os seus de toda a vida non o defenden, pero eu creo que neste momento o Partido Socialista pode facer moi pouco por Ábalos, tendo en conta as revelacións que vamos coñecendo cada día. O feito é que está tirando da manta, que está tirando do fío, colaborará co Supremo ou serve de algo xa ou xa é tarde? Pilar. Pois eu penso que xa os xueces pouco lles pode aportar novo, con todo o que teñen da UCA e máis. O que sí está claro é que son moi previsores, non? É dicir, antes de entrar no cárcere deixaron entrevistas feitas, preparado como se pode seguir o Twitter desde o cárcere e demais. Bueno, sabían que iba a facer moito frío, entón dixeron hai que quentar o ambiente. Que non había non? tabaco negro. Entón, claro, en 30 metros cuadrados de celda, efectivamente, encima frío, pois hai que quentar o ambiente, deixárono previamente. Eu creo que lles vai servir xa de pouco, que todo ese traballo os xuíces teñen máis que probas suficientes para declarar o que é evidente, non? Yo, fíjate, yo creo, María, que esto tiene un ánimo más de vendetta personal que de intento de colaboración con la justicia. Primero porque Ábalos y Koldo llegan tarde. Normalmente a la hora de establecer los pactos con la fiscalía, el último que llega es el que tiene menos posibilidades de hacer ese pacto. Es el primero el que tiene más capacidad para aportar información. Y el último que llega normalmente tiene que traer información muy suculenta para que al fiscal le interese, porque ya lo tiene más que nada Claro, que xa investigado. non Hemos queda visto nada. Todas las cosas que se han ido demostrando, la carga probatoria, los documentos, las grabaciones de la UCO. Nunca ha habido tantas grabaciones, mensajes, fotografías y documentos oficiales que acrediten gran parte de la información que se ha ido conociendo, en ocasiones a través de la UCO, en otras ocasiones a través de los medios de comunicación. Y por lo tanto yo creo que no persiguen realmente, porque si no lo habrían hecho hace un año, si no lo habrían hecho en el momento en que salta su implicación y en el momento en que se conocen precisamente las grabaciones en las cuales ambos quedan absolutamente retratados. No lo han hecho porque no pretendían un pacto con la Fiscalía y porque entienden que el gobierno les ha dejado tirados, que les ha dejado solos. Y por lo tanto, lo que motiva el móvil de su tirada de la manta, por llamarlo de alguna manera, es la vendetta personal. Van a por Pedro Sánchez, van a por el entorno de José Luis Rodríguez Zapatero y a por el entorno de José Blanco. Ese es el objetivo ahora mismo de José Luis Ábalos y de Koldo García Izaguirre. Lo único que quieren es venganza. Lo que pasa es que en esa venganza, evidentemente, se puede ir aflorando, ir poniendo en conocimiento de la justicia información muy relevante que sin ellos no se podría demostrar. E vese tamén en asuntos como, por exemplo, cando Ábalos ataca á vicepresidenta Yolanda Díaz, ¿no? Eso non é unha estrategia de defensa, eso é simplemente pois unha vendetta personal e que estás moi cabreado porque crees que, eu que sei, se cadra fixeches moito polo partido ou que hai outros que deberían caer e ti eres o que está arrastrando, cargando coas culpas. Vese bastante ben, máis un cambio de versión moi repentino e que, por suposto, todo empeza por desvincularse eles mesmos de calqueira actividade delictiva, no? Ábalos aínda non recoñeceu, nada, Santos Cerdán inocente, tampouco. 100%, sí. Non é a mellor maneira de colaborar é cando ti empeñas, non, a túa propia inocencia dicindo, sí, eu fixen polo menos parte do que se me acusa, non, co ánimo de chegar a algún tipo de acordo. De momento non estamos aí. É que chama a atención un segundo, Cabeleira, chama a atención os cambios de estrategia, porque entraron dous secretarios de organización do Partido Socialista no cárcere, un xa está na rúa, pero Ábalos e Koldo cargan contra o goberno, contra todos os membros do goberno da súa contorna. Cerdán, sen embargo, garda silencio. Que é o que pasa? Bueno, eso te habría que preguntar yo a eles, non? Eu... Dixo que falaría ao seu debido tempo. Bueno, pero levamos agardando polo seu debido tempo tanto, non? Pero, por exemplo, creo que sí que hai unha carta nova agora no taboleiro que é bastante interesante, que é a carta de Acento, non? Non sei, agora mesmo non sei se foi Koldo ou Ábalos, afirmaron que Acento funcionara como unha especie de correa de transmisión entre o goberno e máis eles. Eu creo que iso nas mans do Partido Popular é unha cousa ben interesante, non? Porque si ben é certo que en Acento está Pepe Blanco, en Acento tamén está un ex. ministro do PP como Alfonso Alonso. Eu creo que sería quizáis momento tamén de chamalos a ambos e preguntarlles, non? Y el hijo de otra persona muy relevante del Partido Popular, como es Esteban González Pons. Claro que es relevante conocer eso. Sí. Lo que pasa es que es verdad que las pildoritas o el camino de miguitas de pan que nos ha ido dejando José Luis Ábalos desde hace aproximadamente un año, hasta ahora no se atrevía a tirar de la manta con esa contundencia, pero él siempre contaba a quien le quisiera escuchar, bueno, que él hereda la estructura de José Blanco y hereda a todo su equipo, que él no podía haber amañado contratos de obra pública porque él no tenía confianza con un equipo que no era suyo, que él hereda de Pepe Blanco. ¿Y ese equipo quién es? Isabel Pardo de Vera, que la hereda de Pepe Blanco, es Sergio Vázquez Torrón, que es el presidente, el que era presidente, es actual presidente de Neco, pero fue su primer jefe de gabinete, es Ricardo March, que fue director de gabinete adjunto de Pepe Blanco y fue el segundo jefe de gabinete de este señor, es el subsecretario Jesús Gómez y es otro tipo de personas que han estado precisamente en la estructura muy cercana, Isaías Taboas, el presidente de Renfe, muy cercana a la figura de José Blanco, que sabía cómo se hacían las cosas. Bueno, veremos a ver realmente si esas cosas las hacían en esa época o no. Yo creo que es evidente y hay pruebas más que sobradas para demostrar la implicación en este presunto entramado criminal de José Luis Ábalos, de Koldo García y de Santos Cerdán. Si luego hay responsabilidades de otros, de momento esos otros no los hemos visto en ningún informe de la UCO. Pero esta es, insisto, lo digo porque no es bueno tampoco manchar el buen nombre de nadie sin que haya pruebas. Veremos a ver si realmente hay pruebas, que de momento no las hay, sobre la implicación de otras personas como José Blanco. Esta es la estrategia de defensa, a mi juicio, a la desesperada de José Luis Ábalos. Y veremos a ver si tienen o no tienen razón. Y no se admiten chantajes, ¿no? Ha dicho. Oye, si te están chantajeando tendrás que denuncia, ¿no? Cuando menos, ¿no? Con lo cual, aquí, a ver, están ocurriendo cosas que no está tomando las medidas que debería de tomar. En cambio, como titulares escandalosos, sí, pero oiga, si a un presidente del gobierno le están chantajeando, que menos que denuncie, ¿no? Sí. Ese xoves negro, xoves que entraron no cárcere tanto Ábalos como Koldo, tamén compareceu na Audiencia Nacional Víctor de Aldama, o comisionista da trama, no caso das máscaras. Ao saír dixo que Ángel Víctor Torres debería estar preocupado. Bueno, queremos a Aldama, fogos de artificio... No, eu a Aldama créolle o xusto, todo o que non diga con probas fehacientes aportadas, a min ten bastante pouco valor, porque creo que a deriva na que está metido Aldama é un pouco esto, non? Por unha parte, tentar unha defensa que máis ou menos xa debe de ter máis ou menos pactada coa Fiscalía, e por outro lado teño a sensación de que lle gusta moito, gústalle moito o titular, non? Gústalle moito a portada. Basteiro, pensas o mesmo? Sí, totalmente de acordo, non? Eu creo que aquí hai moita xente, moitos actores, moita xente querendo dar moitas entrevistas e o que pesa son, desde logo, os informes xudiciais e da Unidade Central Operativa que, desde o meu punto de vista, xa son gravísimos. Claro. Estamos tamén a poucos días de que o PSOE teña que presentar eses pagamentos en efectivo e tamén os recibos dende o ano 2017, no, o 2025, a etapa o que Sánchez estuvo ao fronte do partido. Haberá sorpresas, que ti que agardas desta información? Yo sí creo que puede haber sorpresas, porque fíjate, cuando nosotros empezamos a publicar el tema de los gastos, insisto, es hace 4 años, inicialmente no, porque inicialmente guardaron las formas, pero posteriormente empiezan a desacreditar esas informaciones, bueno, básicamente diciendo que todo era mentira. Al final se ha demostrado que no solo el cese del gerente, sino también las facturas manipuladas, elevadas, caóticas, las mentiras de los propios implicados en esa contabilidad opaca, como eran Celia Rodríguez, la secretaria de la quinta planta de Ferraz 70, y del gerente, las mentiras en sede judicial de estas dos personas. Sí. Todo esto se ha ido demostrando, donde el PSOE decía que todo era falso. Y lo hilo con lo anterior. Esto que dicen ahora de Ángel Víctor Torres, yo creo que es evidente que hay que salvaguardar, y esto vale para todos, periodistas o políticos, el honor de las personas y el buen nombre de las personas. Pero también es verdad que los periodistas bebemos de fuentes. Y yo he bebido de muchas fuentes que me señalan precisamente, y por eso lo hemos publicado, Ángel Víctor Torres en varias reuniones para montar una refinería en Canarias. Fuimos los primeros que dimos esa información con varias de las personas implicadas en esa trama de hidrocarburos, con un fraude millonario de 180 millones. Hoy ha salido otra trama de hidrocarburos, por cierto. Pero digo que esto es relevante porque no es una fuente, ni dos, ni tres, son muchas fuentes las que ubican en hasta 4 reuniones diferentes a Ángel Víctor Torres en reuniones en Madrid y en Canarias Canarias en el marco de esa operación para montar esa refinería. Evidentemente, de momento Aldama no ha presentado las pruebas, él dice que ha presentado un material en el Tribunal Supremo y veremos a ver qué es lo que ha presentado. Pero que hay fuentes que se sostienen y señalan a Ángel Víctor Torres, no a otros ministros, solo a Ángel Víctor Torres, en ese entramado de los hidrocarburos, esto es así. Y a mí me cuesta creer que todo eso sea casual. Seguimos agardando por esas probas de Víctor de Aldama sobre Ángel Víctor Torres, pero volvo ao asunto dos sobres, volvo ao asunto reclamado polo xuiz. Pilar, crees que este é o asunto que máis pode estar preocupando agora mesmo en Ferraz? Seguramente sí, pero tamén lle preocupa o tema da sustitución da UCO. É dicir, o xeral da UCO agora, e incluso débenos preocupar a todos como ciudadanos, é dicir, vai cambiar a estrategia hasta ahora co ben que se mantivo o silencio donde tiña que mantelo de todos os informes, os estudios que se veñen facendo, investigando na UCO, co novo cambio do xefe que controla a UCO? Eu creo que empeza outro capítulo que pode ser, a nós vainos dar Pues moito xogo. No, fíjate, yo creo que no. Yo creo que no y además, fíjate, la primera información sobre ese cambio, esa patada para arriba, la dimos nosotros en mayo y a mí ya entonces, desde la propia UCO y de la Guardia Civil, lo que decían es la investigación ha llegado demasiado lejos como para paralizar nada. Por mucho que tuvieran el intento, la intención de frenar las investigaciones, evidentemente la profesionalidad de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado está fuera de toda duda. Y de hecho, la persona que viene, seguramente, también publicamos su nombre, que es el de Lola Jiménez, una persona cercana a Marlaska, es también una grandísima profesional vinculada precisamente a los servicios de información y una pionera en el cuerpo de la Guardia Civil. Me cuesta creer que haya un servidor de la Guardia Civil que se preste precisamente a ese chalaneo o a ese intento de frenar investigaciones. Otra cosa es que pueda facilitar determinada información, que es de lo que se han quejado en el gobierno desde el primer momento, que eran los últimos en enterarse de las operaciones Pois por parte de la UCO. Ese é o tema. Rafa. Queres que falemos da calderilla dos Xusto. sobres, non? A min é que é un tema que me ten bastante fascinado en xeral, porque estamos a falar dun goberno que chegou a gobernar precisamente a través dunha moción de censura acusando de corrupción a outro gran partido, non? Entón enterámonos que de repente este gran partido, que é o Partido Socialista, que é un dos dous grandes partidos de goberno en España, sigue funcionando como funcionaban xa non vou dicir como unha empresa antiga, funcionaban como funcionábamos nós coas nosas avoas, non? Aquí a xente parece que se pasaba cartos en metálico con unha facilidade que a mí me parece pasmosa nos tempos que corren. Eu levo traballando, non sei, 20, 20 e tantos anos, eu creo que nunca xamais en ningunha empresa ninguén me pagou ningún tipo de gasto con cartos metidos nun sobre, non? É algo que me preocupa. De aí que hai que isto demostre que hai unha financiación ilegal no Partido Socialista, creo que media un abismo todavía, pero sí que me sorprende moitísimo que un partido desta envergadura, unha empresa desta envergadura, nos tempos que corren, sigan funcionando desta maneira. Dende logo non están sendo meses doados. O fiscal xeral do Estado condenado, o primeiro deputado en activo que entra no cárcere, dous secretarios de organización do Partido Socialista que entraron tamén na cadea, aínda que un xa está en liberdade. E por outra banda, investigando as contas do Partido Socialista. É sostible isto, Basteiro? Bueno, é dicir, a única persona que pode convocar eleccións é Pedro Sánchez e di que hasta 2027 non. Tampouco parece, de momento, por máis que se fala dunha moción de censura, mesmo instrumental, que haxa unha maioría que poida aglutinar. Lembremos, as mocións de censura en España son constructivas, precisan non só derribar a un goberno, sino elixir a un novo presidente, pois que se poñan de acordo Partido Popular, Vox e Junts per Cataluña, co diferentes que son en moitas cousas e en outras non. O caso é que estamos a falar agora mesmo da financiación do propio Partido Socialista, o cal poden ser palabras maiores. O propio presidente esta mañá dixo, volveu repetir, non, que non houbo financiamento ilegal do Partido Socialista. Isto vai ter a súa investigación e agora o que se vai ver é bueno, ese tipo de gastos que se facían probablemente sin moito control porque eran os xefes os que pasaban as facturas, si correspondían a gastos reais ou se utilizaban o Partido Socialista. bueno, para unha sorte de lavado de diñeiro, non? Que proviña de outras cousas. Isto non ten por que ser estrictamente unha caixa B. Unha caixa Dicir, ou, non quere dicir que o Partido Socialista se financiara de maneira irregular, senón que podería haber persoas que utilizaban o Partido Socialista para lavar diñeiro. Non o sei, evidentemente, e ese é o que vai investigar o xuiz que remitiu á Audiencia Nacional eses indicios, porque non lle daba credibilidade á declaración no seu momento do xerente do partido. O desmentido de Pedro Sánchez é tan taxante que de eso non hai volta atrás. É dicir, si ti dis de maneira tan radical que non hai financiamento ilegal e despois se proba que sí, si se proba que sí, insisto, pois aí evidentemente non hai volta atrás, non? Evidentemente se tiene que probar, evidentemente. Yo también creo que no tiene vuelta atrás, pero sí sé que desde hace ya unos meses, antes incluso de que declarara el gerente en una intervención que mosqueó bastante al magistrado instructor, a Leopoldo Puente, porque quedaba claramente evidenciado que no había un mecanismo de control de gastos y que los superiores, era poner el zorro a cuidar de las gallinas, y si el superior, es decir, José Luis Ábalos, es quien establece las normas de un sistema en el cual es él el que está presentando unos gastos manipulados, pues evidentemente el control no es muy preciso ni muy riguroso. Y por lo tanto, a mí lo que me consta es que lo que tienen acreditado es el sistema de blanqueo de capitales, que eso es lo que dices tú, Dani, de bueno, pues el beneficio, la responsabilidad civil, cuidado, cuidado que esto nos suena a todos, a título lucrativo del Partido Socialista. Es que el Partido Socialista puede haber sido, si hay un sistema de blanqueo, responsable civil a título lucrativo de haber establecido o vigilando, no haber custodiado qué sistema de blanqueo se estaba colando en sus filas y en sus cuentas. Pero a mí lo que me consta es que, por lo menos en ese Tribunal Supremo, dicen tener serios indicios de ese sistema de financiación ilegal del Partido Socialista. Yo no sé si esto se va a probar o no, pero hablan de indicios. Es verdad que de indicios a pruebas hay un camino, y esto venimos del juicio del fiscal general, sabemos de qué va la copla. Pero, desde luego, los indicios, esto es algo que fuentes cercanas a Leopoldo Puente dicen tener acreditado. Con lo cual, vamos a esperar a ver qué se produce en los próximos meses, pero creo que además hay intención de que esta instrucción vaya rápido. Toca agardar un pouquiño máis, pero imos ao xoves 27 de novembro, ese xoves negro, porque ademais da entrada no cárcere do exministro Ábalos, pois nova derrota parlamentaria no Congreso, tombábase o teito de gasto. Sánchez insiste en que vai esgotar a legislatura, parece que vai ser así, iso é o que alo menos el quere. Esta mesma mañá pois lanzaba un fío a Junts para volver a achegarse a eles, ofrecíalles pois algo que xa os independentistas estaban demandando, pero será suficiente para recuperar a confianza Puigdemont en Sánchez, Pilar? É verdade que quen máis lle pode aportar a Junts, a independencia de Cataluña, a todos os proxectos independentistas, é o goberno que temos, porque entre o que entre non vai a ter a posibilidade que teñen con estes, eso está claro. Agora, eu vexo en Junts unha maniobra que non sei se están dispostos a volver a aceptar esa peregrinación que fixo o presidente de ahora, ai, sí, recoñezo que non cumplín os meus propósitos e demais. Non sei se Junts está por esa labor. Entendo que a estratexia se pensa, como acabo de decir, evidentemente, é quen máis se pode dar. Pero non sei as conversas que está habendo detrás, que ten que habelas, seguro. De feito, non sei, porque hoxe preguntábanlle ao presidente do goberno por esa foto, no? Por esa visita a Puigdemont. El dicía que sí, que nun futuro podería ser, que non se descartaba, pero non sei se a Junts lle compete agora esa fotografía con Pedro Sánchez. Na súa loita que ten agora mesmo polo supremacismo de dereitas, casi ia decir supremacista, pero non vou a decir, en Cataluña, con Alianza Catalana, seguramente non lle convén moito. Pero ante a insistencia de Sánchez por repetir unha e outra vez que esa foto é posible si Puigdemont volta a España, entendo que el cree que Junts pode ter algún interés en ver ese tipo de fotografía, non? A escenificación desta mañán é bastante curiosa, dá dúas entrevistas consecutivas, as dúas son con medios en cataláns, basicamente fala sobre todo deste tema, trata de reconducir esa relación con Junts. O que non acabo de entender moi ben son as posibilidades ou as intencións que ten, non? Porque ao final. Eu creo que as contas están bastante claras no Congreso, non? Por moito que falemos dunha maioría progresista, non hai unha maioría progresista no Congreso. E Junts en na maioría dos temas está moito máis alineado co Partido Popular e con Vox que co Partido Socialista. Eu teño a sensación de que isto pode ser unha cousa de intentar chegar máis ou menos vivos a Navidad, as Navidades, as festas, despois vén o mes de xaneiro que é prácticamente inhábil, casi nada estamos xa outra vez en febreiro, e o tempo vai correndo, non? Que parece que é o que máis lle interesa agora mesmo ao presidente. Pode ser Junts necesario, obviamente, para sacar adiante os orzamentos. Presupuestos si ou presupostos non? Escoitamos a voceira do Goberno. Claro que sigue siendo nuestra voluntad, nuestro interés, nuestro objetivo poder aprobar unos nuevos presupuestos, unos buenos presupuestos para este país. Y somos perfectamente conscientes de la realidad parlamentaria que tenemos. Da realidade parlamentaria que teñen, pero o certo é que hoxe o Consello de Ministros volveu a aprobar a mesma senda de déficit de hai varias semanas e a mesma senda de déficit que o Congreso tombou previamente. Sí, bueno, é dicir, o goberno para empezar vai tarde, eh? A Constitución di que o 30 de setembro é cando se teñen que remitir os presupostos e estamos a 2 de decembro e están traballando, non, arreo para facelo, pero non chega e semana tras semana preguntámoslle. Tamén a realidade é que aprobar os presupostos non depende exclusivamente do goberno. Do goberno depende presentalos. Insisto, a Constitución di que xa o terían que ter feito, non di que non se poida gobernar sin presupostos a Constitución. É dicir, temos un sistema, por certo, que protexe, a diferencia de outros, vemos Francia ou vemos Estados Unidos, a estabilidade e o executivo, non, como ancla desa estabilidade, pois é o concepto constitucional que temos desde o 78. E é certo que a situación no Congreso pois moitas veces non ten nada que ver co que podría ser bon ou malo económicamente para España, non? Non é só a súa responsabilidade, non? Si hai un tema, como digo, bueno, de propia democracia, non? Tes que presentalos porque a Constitución che di que o tes que facer e ademais os presupostos son o teu principal instrumento de política económica e de política secas que determinan a túa posibilidade de sacar proxectos adiante. Despois hai outra realidade e é que en España pódese gobernar sin presupostos. É dicir, as grandes cifras da economía son moi positivas, de feito algunhas récord, o propio goberno di nós temos unhos presupostos prorrogados que nos gustan porque os fixemos nós, iso sí, na legislatura pasada, en 2022, que foi cando se aprobaron, pero que valen e hai certa flexibilidade para tocalos. De novo, podría ser unha cuestión democrática, de legitimidade democrática, pero non económica. Vemos o ampliamento de pois 1.400 millóns de euros en defensa neste ano. E despois o goberno conta con outro instrumento interesante que son os fondos europeos, non? Que son moitos miles de millóns que compensan esa falta de poñer orde de algunha maneira na política económica. Hai dous planos, unha o que significa, non, democráticamente para un goberno non poder aprobar presupostos e despois un tema non menor, formal, que a Constitución di que os tes que presentar, pois telos que presentar si eres o goberno, tes que cumplir con a Constitución, sobre todo si criticas despois aos máis por non facelo, por exemplo, co Consello Xeral do Poder Xudicial. A realidade práctica é que evidentemente que se pode gobernar sin presupostos está a ocorrer e de feito as grandes cifras da economía española, por máis que haxa problemas, a vivenda podemos falar, son boas. Eses fondos europeos que aínda están moitos por adxudicar, Ketty. No, y no solo los fondos europeos, que fíjate, tenemos unos presupuestos que pertenecen a unas cortes que ya no existen. Claro. Es que ese es el tema. Y el gobierno, cuando se le ha presionado o se le ha cuestionado precisamente su negativa a presentar dos ejercicios consecutivos los presupuestos, ahora dice que sí que lo van a hacer, bueno, esperemos que la tercera vaya a la vencida, lo que ha dicho es que la norma constitucional es interpretable, no es interpretable. La Constitución dice lo que dice, el reglamento del Congreso de los Diputados dice lo que dice y por lo tanto está obligado a presentar los presupuestos generales del Estado. Pero en Moncloa, no lo digo yo solo porque evidentemente a mí me lo han dicho otros compañeros, Fernando Garea en El Español publicó hace ya varios meses precisamente la intención de Moncloa de no presentarlos en el caso de que fuera para perderlos, precisamente porque Moncloa y el gobierno y el presidente, el núcleo duro del presidente consideraba que no era obligatorio sino interpretable esa norma constitucional. A mí esto me parece gravísimo, porque es reconocer la condición de ficus del Parlamento. Claro. Y esto lo vemos semana tras semana en las sesiones de control, que evidentemente el clima de polarización no nos gusta. gusta a ninguno y yo creo que aquí hay muchos exabruptos y mucha tensión, pero el gobierno está obligado a la rendición de cuentas parlamentaria, está obligado a presentar presupuestos, está obligado a responder las preguntas a la sesión de control, está obligado, aunque sea desde el punto de vista ético y no lo ponga ninguna ley, a conceder ruedas de prensa, a responder a los periodistas, a no insultar a los periodistas, a no vejar nuestro trabajo, a respetarlo. Está obligado a tener un comportamiento institucional que yo creo que desde hace un tiempo no está teniendo. Continuamos. Sí, veña, sí. Imos a fin de semana. Milleiros de persoas saíron á rúa por unha concentración convocada polo Partido Popular, 80.000 persoas segundo a organización, 40.000 segundo a delegación do Goberno o lema mafia ou democracia. Bueno, efectivamente mafia ou democracia, porque era o lema dunha concentración anterior. Escoitamos algunhas palabras do líder da oposición. Es Ábalos, es Cerdán, es Koldo, es Tito Berni, es el fiscal condenado por delinquir, es la mujer, es el hermano, es Gallardo, es Leire Díez, es Óscar Puente, es Salazar, es el PSOE, es Pedro Sánchez, es la corrupción. O listaxe, dende logo, curto non foi. Non, o listaxe amplo, sabemos de fai tempo que é amplo. De todas formas, a min chamáronme dúas cousas a atención nesta manifestación. Primeiro, é certa sensación de que o PP sempre intenta ir un paso por diante, de que en vez de centrarse no que hai agora mesmo sobre a mesa, que creo que é grave, bastante grave, como para facerlle todo o caso do mundo, sempre está tratando de anticipar o que vai a pasar despois, non? Veremos a Pedro Sánchez no cárcere. Pedro Cárceres sí, non Pedro está Cárceres mal, eh? Sería un bo nome tamén. Veremos a Pedro Sánchez esposado, veremos a Pedro Sánchez no cárcere. Son vaticinios que eu non sei si lle fan algún favor, porque aparte eu creo que a moita desta xente que está aí lle crea unhas expectativas que despois ao mellor poden chegar a non ser reais, e iso pode provocar certa desafección. E despois creo que tamén volvemos a ver unha nova ondanada de Isabel Díaz Ayuso, non? Que nunca perde pé para mostrarse que si non hai lideraxe detrás, aí está ela agardando, eh? Teño a sensación de que é moito máis que un verso libre dentro do Partido Popular. Pilar, Perdón. Perdón, sí, Pois, seguimos esta orde, veña, Pilar. Eu creo que a convocatoria foi un éxito en tan pouco tempo, en tan poucas horas foi un éxito. Non creo que do outro lado se conseguira o éxito dunha convocatoria así en tan pouco tempo de preparación. Eu creo que moita da xente que había aí é xente normal. Sempre pensamos que cada vez que hai unha manifestación van os que convocan ou motivaron a temática desa convocatoria. Eu creo que foi xente moi normal e corriente que no día a día dice isto cada vez se está xeralizando máis o tema da corrupción. E é unha realidade. Ahora xa parece, decimos que todos son iguais. E iso é o perigo nunha democracia, precisamente, que estemos chegando á conclusión de que todo está empozoñado. A convocatoria estivo ben, eu creo que foi, repito, un éxito. Mobilizar a xente cada vez é máis difícil, pero isto xa empeza a sonar electoral. É dicir, estamos xa nunha sensación de campaña case, non? Cada un vai co catálogo ou co eslogan que lle parece mellor, mafia ou democracia, pois efectivamente estamos demostrando que estamos rodeados por un goberno en realidade ilegal, non só polos presupuestos, senón porque hai unhas reglas que se deben de cumplir e non se están a cumplir. Entón, estamos gobernados ilegalmente. Que ti? Bueno, yo no creo que estemos gobernados ilegalmente. Yo creo que este es un gobierno que se está viendo salpicado por un escándalo de corrupción en el que hay personas que se han comportado de manera ilegal. De momento, de ahí a decir que este es un gobierno ilegal sería como decir que no se han cumplido las normas democráticas para que el gobierno esté en el Palacio de la Moncloa, que yo creo que no es el caso. Fíjate, yo creo que hay que entonar el mea culpa cuando nos equivocamos. En ocasiones son los políticos, en ocasiones son los periodistas. Yo creo que efectivamente, yo estoy muy de acuerdo con Rafa, creo que no hay que generar unas expectativas que puedan disparar la frustración de la gente y exacerbar. el celo o la polarización extrema que se vive en la sociedad. A mí me parece que estamos ante uno de los casos de corrupción más graves de la democracia, más grandes de la democracia, con más aristas, con más subordinadas, ¿no? La trama de los hidrocarburos, el tema de las prostitutas, el tema de las mascarillas, la obra pública. Creo que es inabarcable. Muchas veces la gente se ha perdido, ha desconectado hace mucho tiempo porque es enorme, pero creo que tampoco hay que jugar al eso de que viene, esto, porque y en ocasiones a lo mejor nos hemos podido equivocar con esa estrategia, porque los periodistas somos periodistas, investigamos, sabemos en lo que estamos, la gente no sabe en lo que estamos, y muchas veces si damos pistas antes de dar noticias, lo que hacemos es generar una frustración colectiva o generar una sensación que no se corresponde con la realidad o manchar el buen nombre de personas que a lo mejor parece que están pero luego no están. Por lo tanto, calma, el periodismo hace su función, los tribunales hacen su función, las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado hacen su función, cada palo que aguante su vela y el que sea corrupto a la cárcel y el que no lo sea, limpiemos su buen nombre. Basteiro, é o momento de sair ás rúas? Bueno, é dicir, evidentemente está no dereito, e a min paréceme moi ben que todo o mundo se manifeste e que os medios o conten e que todo o mundo opine, isto é unha democracia, non? É evidente que o goberno se lle está facendo costa arriba esta legislatura e eu creo que tan evidente que o PP faiselle moi longa, non? É dicir, desde a propia noite do 23 de xullo xa pedía eleccións, non? Porque ganara as eleccións Feijóo foi unha investidura que foi que, bueno, que non prosperou, e creo antes de, por certo, pedía as eleccións antes de que houbera ningún caso de corrupción. Entón, aí eu creo que a veces non se sabe medir esa ansiedade por gobernar e tamén probablemente esa competición con Vox. Que despois de que o fiscal xeral sexa condenado, tendo en conta que o goberno apostaba pola súa inocencia e que Ábalos, número 2 e figura de referencia no Partido Socialista, pois entre na cadea, a oposición se manifeste, a min hasta aí paréceme casi o non sei se diría o normal ou o lóxico, pero é perfectamente comprensible. Despois sí hai cousas que me chaman a atención, non? Por exemplo, esa doble vara de medir, non? Eu lembro a Feijóo no Congreso dicíndolle a Sánchez que quería poñer a sentencia do Tribunal Supremo, é dicir, sobre o fiscal. con escaso éxito, interpreto eu, porque o fiscal foi condenado, non? Simplemente por decir que pensaba que o fiscal era inocente, non? Pois é Feijóo que está dicindo ou suxerindo, polo menos, que Pedro Sánchez vai acabar no cárcere, aínda que non hai ningún caso contra el, non? Ou os que decían que o fiscal xeral do Estado destruíra probas, non? Cousa que non foi parte do fallo, como sabemos, a sentenza aínda non a coñecemos. Creo que ás veces esa hipérbole pois xoga en contra das propias expectativas do Partido Popular. Xa é bastante grave a situación como para perder quizáis un certo sentido da realidade indo máis alá, e o exemplo concreto é Ayuso, non? Cando di ETA vai asaltar o País Vasco e Navarra, bueno, pois pode ser, ademais dunha simplificación, levaría moito tempo decir que Bildu é unha coalición de partidos, que hai algúns que evidentemente teñen contas pendentes desde o meu punto de vista coa democracia, desde o punto de vista político, non? Pero que outros deses partidos sempre condenaron a violencia e están en Bildu, por certo, pero que decía diante de Aznar. Dicir, Aznar que fixo esa promesa democrática como outros presidentes que negociaron con ETA, non con Bildu, con ETA, dicíndolle deixade as armas, deixade de matar, facede política e poderedes facer política, pois Aznar alí en primeira fila. E Ayuso dicindo que un partido democrático que cumple pois a legislación de partidos do propio presidente Aznar, que chegou a chamar Movimiento Nacional de Liberación, todo ese tipo de cousas, é dicir, paréceme que envenenan moitísimo o debate público. Eso es cierto. Os casos de corrupción xa son suficientemente graves como para que despois chegue Ayuso diante de Aznar, que negociou con ETA e díxolle deixen a violencia, deixen de matar e fagan política e poderedes facer política, para decir, pois Bildu está non, ETA, unha banda disolta, unha banda que deixou as armas, que se rindeu pola potencia da política, da Garda Civil, da policía, da sociedade vasca e española, pois creo que é unha desas probas de que ás veces hai que ter un pouquiño de contención e quedarse co que hai, que xa é moito e moi útil para facer oposición. Es tan Moi cierto rápido, eso que porfa. dices sobre el movimiento vasco de liberación. Como lo es que el 28 de mayo en las elecciones municipales y autonómicas Bildu concurrió a las elecciones municipales y autonómicas con 44 miembros de la banda terrorista ETA, 7 de ellos condenados por delitos de sangre. Es tan cierto una cosa como la otra. Sí. Los matices son importantes, pero la verdad también lo es, y que hay evidentemente una facción de Bildu, de EH Bildu, sí, sin duda, que se ha plegado a los intereses de la banda terrorista ETA para un blanqueamiento y una normalización Non é que se pleguen, que se logró en é que esta veñen de aí. legislatura y en la anterior. É que veñen de aí. Eso es un hecho incontestable que yo creo que en ese punto a Isabel Díaz Ayuso no le falta razón. Quédanos moi pouquiño tempo, pero quero que rematemos hoxe cun nome propio, Paco Salazar, Francisco Salazar. Lembren que ía ser o sucesor de Santos Cerdán, que a súa vez foi o sucesor do exministro Ábalos como secretario de organización do Partido Socialista. Ben, denunciado por acoso sexual. Esas denuncias desapareceron, segundo puido saber el diario.es, do portal antiacoso do Partido Socialista. As primeiras explicacións do Partido Socialista chegaron dicindo que creían que xa non era axeitado, que non tiña sentido continuar con esa investigación porque se dera de baixa da militancia. Hoxe, 72 horas despois, recúan, din que si van continuar con estas investigacións. Rafa Cabeleira, máis aló da personaxe, que xa logo podemos describila. Bueno, importante a Sí, dende logo, como está actuando o partido? Pois eu creo que se está equivocando en todas as explicacións que está dando, en todos os pasos que está dando, non? Esta mañá Mon Rossi, un dos periodistas que destapou todo este caso, nos falaba de que o Partido Socialista está intentando chegar a esas persoas, non? Saber os nomes das denunciantes. Unha actitude que a mí me parece non sei, terrible, non? Estás vendendo sempre que este eslogan de amiga, yo si te creo, e resulta que amiga nin siquiera te escoito, non? Paréceme unha cousa bastante terrible. E sobre todo a sensación, no, prácticamente a certeza de que se levaba tapando a este señor durante 6 meses, non? Estamos escoitando as transcripcións que dan as vítimas dos tratos vexatorios que sufriron por parte de esta persoa, e de verdade que no partido a xente que lee estas transcripcións non se escandaliza de tal maneira que durante estes 6 meses non está preguntando cada 3 días que pasa con estos casos, que pasa con estas denuncias, que pasa con este señor. E a sensación aquí é que temos que falar de Salazar, pero seguramente tamén teríamos que falar do salazarismo, non? Estamos a falar dun partido que na súa organización está precisamente montada por ese señor ao que ao día de hoxe esa organización tenlle que poñer cotas ou tenlle que facer unha investigación. Iso é prácticamente incompatible, non? Pilar, e ademais continúa traballando como consultor externo do PSC. Sí, e ademais é un dos homes de confianza do presidente, é dicir, sí, Bueno, o era, non sabemos agora mesmo canto claro, pode quero dicir, ser, pero formaba sí que parte dese núcleo dos homes de confianza, é dicir, e siguen mantenendo precisamente nos postos e tal. É dicir, estamos nun punto en que xa todos aqueles que formaron parte do que trouxeron ao presidente ao posto que está e que eran da súa man dereita, saíron todos pois como saíron. Non lle vamos poñer a palabra xa por respeto, pero todos son medio delincuentes, con unhos códigos absolutamente máis que deplorables de cara ás mulleres, teñen todos un perfil moi parecido, un esqueleto polo que van definíndose todos, e é unha tristeza que precisamente un partido de goberno teña esas características dentro dos seus militantes, e que os manteña, e que non saia unha liña crítica contra precisamente o que hai. O Partido Socialista sempre sostén que actúa con contundencia, con rapidez con este tipo de casos, pero neste caso está claro que houbo certo ocultamento. Yo, fíjate, me parece desgarrador el tenor de los comentarios que se vierten precisamente en las crónicas del diario.es. La enhorabuena a los compañeros que han sacado esta información, porque desde luego me parece de una brutalidad aplastante. Y yo creo que demuestra que el yo sí te creo, hermana, está supeditado al cargo que ocupas en el núcleo duro o no del presidente del gobierno, como en su día el abolicionismo de la prostitución era garantía de sacar a alguien del partido, tus comportamientos personales o habituales, en función del cargo que ocupabas. Un secretario de organización es un secretario de organización, es quien pelota la nave y por lo tanto yo creo que esto de que lo importante es el quién y no el qué, Desgraciadamente lo estamos viendo en muchos casos. A mí me hierve la sangre, yo creo que como todas las mujeres, porque, claro, juegan con que además en ocasiones sabemos los nombres y no podemos contarlos para no revictimizar a la víctima y para no señalarla públicamente. Pero a mí me consta que desde el propio Partido Socialista han intentado bueno, pues coaccionarlas, forzarles a que retiren las denuncias, incluso ofrecerles puestos, cargos, colocarlas en determinadas empresas a cambio de que esto no se produzca. Y a mí esto me parece de una gravedad tremenda que hilo con una cosa que contamos hace ya bastante tiempo, creo hace año y medio, en The Objective, que era precisamente el caso de una mujer que trabajaba en Ferraz 70, que presentó dos denuncias sobre dos hombres. Uno de ellos era el ahijado político de Santos Cerdán, y lo que pasó es que fue esta chica despedida de Ferraz 70 en un tratamiento psiquiátrico, con un tratamiento de diazepam, de determinados neurotransmisores, y se acabó yendo a su casa en Navarra, totalmente repudiada por el Partido Socialista, mientras esta persona que supuestamente, que luego la justicia archivó su denuncia, pero le dio la razón en la otra. Y esta persona ascendió en el partido hasta la ejecutiva del Partido Socialista en Madrid. Este chico era el número, o el ahijado político, el promocionado por Santos Cerdán en la sede del Partido Socialista. Y a mí, concretamente por publicar esa noticia, me amenazó con querellarme y presentarme una querella en los tribunales. Esto es algo que no puede ocurrir, no puede seguir ocurriendo, y creo que es por eso tan necesario que se publique. Muy bien. Carai, Basteiro. Sí, moitas cousas. É dicir, está esa frase de que os partidos non se diferencian polo número de machistas, sino polo número de feministas, non? Creo que é certa. É dicir, machismo é transversal, está en todas partes, o importante é que se fai desde o punto de vista feminista, que é igualdade, para combater ese machismo bueno, pois, milenario e cultural que tanto dano fai, non? E eu creo que o balance na obra de goberno da esquerda está aí, polos dereitos das mulleres, desde a igualdade salarial, pasando polas medidas contra a violencia de xénero, o aborto, con todos os peros ou con todos os erros que se poidan ter cometido neste proxecto que é, bueno, consustancial a esquerda e o Partido Socialista. Creo que a defensa deses valores está claro. Despois, a responsabilidade política está saldada. Eu lémbrovos como se produciu a súa saída. É dicir, foi pola noite publicouse unha información que aludía a este tipo de comportamentos. A executiva íbase confirmar o día seguinte, un sábado, e pois 12 horas despois Salazar xa non formaba parte desa executiva, foi fulminada sin ningún tipo de investigación, é dicir, que a reacción nese caso foi fulminante. A que teña que ver nos tribunais terá que dirimirse alí. É certo que hai outros casos e hai outras denuncias que despois non chegan a nada nos tribunais. Tamén sabemos que hai machismo na xustiza, eh? Tamén sabemos que ás veces falta perspectiva de xénero alí, e o que está por ver é como xestiona o Partido Socialista esta crisis. Dende logo polo de agora ben non, non? No, desde logo ben non, e falta moitísima, eu creo que falta abrir portas e ventás en todos os partidos sobre este tipo de cousas e sobre outros moitos no funcionamento dos partidos que segue sen ser, pese ao que di a legislación e a nosa Constitución, deixa moito que desexar desde o punto de vista democrático. Cando se trata do machismo, algo tan transversal e incrustado na nosa sociedade, pois hai que facer un esforzo moitísimo maior que a min dáme a impresión de que non se está facendo. Eu creo que a caída de Salazar tamén responde a un certo fogo amigo por como se destapa o caso, pero realmente o que está a trascender e o que están a publicar os compañeiros sobre o tipo de linguaxe coa que se manexaba Santos Salazar é absolutamente repulsivo e evidentemente non pode habitar no Palacio da Moncloa. Non? Rafa. No, eu iba a contradicir un pouco a Daniel, porque a min sí que non me parece realmente fulminante a reacción do PSOE. Sí é certo que o apartan desa bueno, de Moncloa e da Executiva, é dicir. Sí, da Executiva, perdón, pero ata esta mesma semana non deixa de ser afiliado claro, ao PSOE. E fai, creo que unha semana ou 10 días, vímolo comer sentado nunha fotografía, sentado coa ministra Alegría, non? Xusto. Son cousas que che dan a entender que moi fulminantes con eles non foron. E aparte outra cousa máis, nin siquiera é el expulsado do partido, é el o que renuncia á militancia do partido, que é un pouco o mesmo caso que vimos no seu momento con Leire Díaz, non? Sí. Son xente ao que ti non votas, son xente que se marchan eles e que isto probablemente implique que algún día poidan voltar ese partido. Poidan voltar a ter algún tipo de terá que haber relación unha investigación, pero co partido. Si eres un dos asesores clave do presidente do goberno e eres o designado para levar, xunto con outras personas, a área de organización do partido nun momento, por certo, bastante delicado, e te apartan de ambos as dúas responsabilidades e te mandan a túa casa, eu creo que algo de castigo hai. Dicir, Sí, algo de e eso castigo foi hai. en 12 horas tras a publicación nos medios de comunicación deses casos. Non? Que ti? Ao mellor non é suficiente, pero non podemos decir nin que non se fixo nada, nin que houbo unha connivencia non? Que ti? Pues fíjate, yo creo que un pouco sí. Y creo que un poco sí por un hecho incontestable que está confirmado por todas las partes. Y es que hace 7 años Pedro Sánchez fue alertado precisamente de ese comportamiento de Paco Salazar, no con la crudeza con la que la relatan los compañeros del diario.es, pero sí alertado de comportamientos de acoso o pseudoacoso, primero a periodistas y luego a trabajadoras del Partido Socialista, incluso a voluntarias de la campaña de las primarias de Pedro Sánchez en 2017. Fue su jefe de gabinete, Juanma Serrano, el que alertó, nosotros lo contamos hace un año cuando vosotros contasteis la información precisamente de Paco Salazar, y en ese momento contamos que Juan Manuel Serrano, el que fue luego posteriormente presidente de Correos, habló con Pedro Sánchez, le contó cuál era el problema y eso no fue óbice para nombrarle con posterioridad director adjunto de gabinete de Iván Redondo en Moncloa, director de análisis y estrategia del Palacio de la Moncloa, presidente del Hipódromo y posteriormente, en junio del año pasado o de este año, antes del verano, secretario o adjunto a la Secretaría de Organización del Partido Socialista. Me parece que esos 4 cargos que ocupa con posterioridad a saber Pedro Sánchez por sus más estrechos colaboradores lo que estaba ocurriendo en el entorno de Salazar, son un auténtico dique sobre la coherencia y la hipocresía del Partido Socialista. Quedamos en tempo, Pilar Sinto. Pilar Falcón, Ketty Garat, moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Rafa Cabeleira, Dani Basteiro, moitas grazas. E moitas grazas a todos vostedes. Quedan co fútbol, o pa Ferrol, o pa o Racing. Xa saben, isto é Conexión Galicia, son María Chede, vémonos todos os martes.